A secretaria xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, Encarnación Rivas, recibiu esta semana o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, para analizar o traballo necesario que permita desenvolver a adaptación do Plan Xeral de Ordenación Municipal Vixente á nova Lei 2/2016 do Solo de Galicia. O alcalde trasladou á secretaria xeral a decisión municipal de impulsar a adaptación do PESON aprobado 17 de decembro de 2002 á nova lei, que entrou en vigor o 19 de marzo. Tamén lle indicou que en novembro de 2009 o Concello contratou o equipo redactor para iniciar os traballos do PESON, pero en xuño de 2013 acordou en pleno aprazar a tramitación do planeamento ata a entrada en vigor da nova lei do solo. O encontro celebrado en Santiago serviu para sentar as bases dun grupo de traballo, que estará formado polo equipo redactor, técnicos de ambas administracións e os portavoces dos grupos municipais representados na Corporación Municipal, que xa se sumarán á vindeira sesión de traballo fixada para o 13 de maio nas instalacións da Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo. A secretaria xeral de Ordenación explicoulles que a nova Lei 2/2016 do Solo de Galicia simplifica e axiliza a tramitación dos novos plans xerais ao unificar o procedemento urbanístico coambiental e ao reducir de 2 meses a 1 o prazo do que dispón o Instituto de Estudos do Territorio para facilitar a documentación que soliciten os concellos para redactar o PESON. Rivas Díaz tamén destacou que agora o informe previo á aprobación inicial que emite a Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo considerase unha consulta máis dentro da fase de tramitación ambiental, o que axiliza considerablemente os tempos ao concentrar as dúas vías que antes discorrían paralelas nun único procedemento. A Xunta de Galicia destaca o apoio técnico e económico deste documento que planificará o desenvolvemento do Concello da Ría de Arousa, para o cal concedeu axudas por importe de 212.000 euros.